O día pro Río Natura Monbus perdeu nun partido a cara ao Cruz ante o Gran Canaria na prórroga e ademais anularonlle a que puido ser a mellor canastra da temporada. Muchas veces hablamos de que los pequeños detalles condicionan los partidos, ¿no? Y yo creo que este ha sido un claro ejemplo. Efectivamente, houbo moitos pequenos detalles. Este lanzamento de Santópulos de aro a aro que os árbitros anularon por entender que estaba fora de tempo e que significaban 8 puntos de diferenza ao final da primeira parte. Decisión que se mella equivocada. Ou esta tripla concedida a Tomás Bellas pisando a liña a volta de vestiario. Detalles que case nunca resultaron favorables a Río Natura Monbus. Decisións arbitrais a marxe, os santiagueses tiveron o triunfo ao seu alcance con esta tripla de Corbacho que poñía o 63-59 no marcador a falta de 2 minutos e medio para o final. Diferenza que incrementou Pavel Púmprela nunha acción de 2-1 instantes despois. Pero un erro en defensa, falta de entendemento a hora de cambiar, meteu os canarios no partido cunha tripla de Bella, 66-64. Logo, veo a xogada que cambiou o discurso dun partido de baloncesto. Corbacho, máximo anotador do choque con 21 puntos, fallou este tiro. Do 68-64 posible, pasouse o empate a 66 tras o contraataque culminado por Niwi. Na prórroga, unha tripla inicial de Baez prácticamente sentenciou o encontro. Un partido tivo polémica, tensión e tamén anécdotas, moitas delas centradas na figura de Alberto Corbacho. Hai cores que molestan a vista e os pés. O de Alberto Corbacho resistíase, que son moi feas. O gusto que tes como me obriga a sentar aí dentro. Imos aló, que a fría se apreta. Empezamos. Volta de 3 días festivos. Hoxe vai de atasco. Oriol, onde andas? Toma, non abuse. O capitán está aquí, un chaval. Que sí, non hai que poñerse de mal humor, que ven o Nadal. Oriol é todo un cabaleiro. Toma, para a túa estadística. Bueno, xa está ben por hoxe. Agarda, que chufamos outra tripla. Que pena que non sirva para gañar. En fin, outro día será. Xa sabes, da gustos se pintan cores.